Canadá, en Quebec, Bélxica ou Cataluña. Eso é o que demostran os estudios sociolingüísticos. O demais é puro esoterismo. Con todo, e a pesar desas evidencias, non fai falta discurrir, xa lles digo, nin descubrir a pólvora, e en favor do acordo e do consenso que vostedes sempre reclaman, por unanimidade, en esta Cámara, todos os grupos políticos acordaron unha lei de normalización lingüística no ano 83 e un plan de normalización lingüística no ano 2004 que apostaba por un modelo mixto ou dual, precisamente, que o que busca é un equilibrio utópico, na miña opinión, un equilibrio entre as dúas lenguas, un equilibrio que non é posible. Non é posible un equilibrio, un reparto 50% das lenguas como antes, das linguas como antes xa se expliquei. Pero ben, se optou por un modelo mixto e dual, moi mixto e dual, no que se reparten as asignaturas proporcionalmente no ensino. Se asumiron riscos importantes tamén por aqueles que defendían a normalización lingüística, e a proba desos riscos é que durante estes 30 anos o galego non acadou esa tan ansiada normalización lingüística. Se o modelo fora válido, teríase acadado. Resulta, entonces, evidente que un tratamento igualitario das dúas lenguas non pode resolver o problema da normalización lingüística, que exixe o que todo o mundo entende como unha discriminación positiva, que é unha evidencia tan aplastante que é o que se aplica nas políticas de xénero, na defensa das minorías étnicas, etc. Polo tanto, a defensa da lingua deberá pasar por esa discriminación positiva e non por ese utópico tratamento igualitario que vostedes defenden neste decreto. Asumiuse ese acordo, polo tanto, non acusen vostedes de falta de xenerosidade a ninguén e a nadie que defenda a lingua galega. Foron vostedes os reaccionarios, nego a maior, foron vostedes os reaccionarios que romperon ese consenso, que tanto costou, e o fixeron en contra de todos os organismos como o Consello da Cultura, Consello Consultivo, Consello Escolar de Galicia, Real Academia Galega, os representantes do profesorado, toda a comunidade educativa e millóns e milleiros de cidadáns que se teñen manifestado na defensa da lingua. Por favor. Sobrepasaron vostedes a liña do tolerable e incluso contra seis sentencias que anulan a columna vertebral do seu modelo, que, como xa se expliquei ao principio, se basa nesa capacidade de elexir. O artigo 5.2, capacidade de elexir para as familias, e o 12.3, a posibilidade de elexir o alumnado a lingua que pretenden usar. Polo tanto, vostedes se decantan por un modelo personalista. Remate, señor Vázquez, por favor. E remato, e agradezco a paciencia. Vostedes, lonxe de asumir as sentencias, fan gala dun furibundo espírito lingüicida e anuncian que presentarán un recurso. Pasarán vostedes a historia como o único goberno que atenta contra a súa propia lingua. Moitas gracias, señor Vázquez. Moitas gracias. Polo Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia ten a palabra o señor Caamaño Domínguez. Presidenta, señorías, no debate de investidura, o agora presidente da Xunta de Galicia, sostivo neste hemiciclo que as diversas sentencias dictadas polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia sobre o chamado decreto do plurilingüismo viñan a validar non só a legalidade da norma, senón mesmo a política lingüística levada a cabo pola Xunta de Galicia baixo o goberno do Partido Popular. Nese momento comprendín que o candidato falaba unha lingua distinta a de todos os galegos. Toda Galicia sabía que o fallo das devanditas sentencias declaraban a nulidade parcial do decreto por vulneración do dereito fundamental á educación, agás o candidato á presidencia da Xunta de Galicia. Pouco despois, o candidato, nesa mesma sesión, comezou a dubidar de si mesmo e, para arranxar as cousas, ofrecíalle á oposición expresamente non recurrir á sentencia se acordaban políticamente darse por satisfeitos coa parte validada do decreto. Definitivamente pensei que falaban unha lingua absolutamente descoñecida nun Estado democrático. Como ben saben, señorías, nun Estado democrático as normas non se negocian. Unha vez que están aprobadas, están en vigor e vinculan a todos os poderes públicos. Era bo que algún dos intervintes o tuvera novamente presente. O que se falla é se deroga e despois ábrese un proceso de negociación cas novas forzas políticas para dictar outro decreto. Pero non se negocia nunca unha norma vixente.
debería terse bastante claro. Como esas normas non se poden derogar e só cabe negociar, derrogalas, os socialistas de Galicia imos apoyar, por suposto, a iniciativa que aquí se ten presentado. Pero a incoherencia idiomática da Xunta non rematou aí. Aos poucos días, o conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria volveu a reiterar neste hemiciclo que as sentencias validaban a política da Xunta dun xeito absolutamente incomprensible. Dúas semanas despois, a mesma consellería anuncia que as vai recurrir en casación ante o Tribunal Supremo. Sería bo, señor Bamonde, que lle pregunte se é tan bo esa sentencia sobre decreto ao seu conselleiro, por que quere recurrir esas sentenzas ante o Tribunal Supremo. É bastante difícil de explicarlle a ninguén. Se é tan boas as sentencias, se validan o decreto, entón, por que as queremos recurrir? Alguna razón haberá. A única razón é que acaba de anular o corazón mesmo dese decreto e da política plurilingüista, según a denominación, que ten esa norma da Xunta de Galicia. Pero, ademais, esta dislexia política non é casual. Como outras moitas patoloxías, ten a súa orixe nunha teima ou nun complexo. E a efectos meramente expositivo, poderíamos falar aquí do complexo do bilingüismo cordial. Este é a causa de todo. Un complexo profundamente ideolóxico que incapacita o partido no goberno para entender mínimamente cal é a realidade normativa e sociolóxica da nosa lingua no país. E mesmo os incapacita para entendela en lugar tan delicado como son as escolas. En que consiste este bilingüismo cordial? Se vostedes han observado as intervencións públicas de diversos dirigentes que ocupan cargos públicos do Partido Popular, verén que falan media parte do seu discurso en galego e media en castelán, ou a inversa. É dicir, o bilingüismo non é falar ben dúas linguas por completo e alternativamente segundo os contextos, senón falar por partes. Claro, eso explica que leron nunha lingua os fundamentos da sentencia, noutro no fallo, e non foron quen de entender o que a sentencia di. Efectivamente, non se trata de leer por partes, e menos nas escolas de Galicia. Non se pode leer nas escolas de Galicia por partes, nin nas de Galicia, nin como aquí se acaba de explicar, ben en ningún lugar, nin en ningún sistema educativo. A nosa Constitución optou por un criterio claro, no artigo 3, xa que tanto a queren, respétela, que é un criterio territorial na distribución das linguas. O galego é a lengua, a lingua oficial de Galicia, e, polo tanto, gracias, Presidenta, no seu territorio é oficial a todos os efectos, tamén no efecto educativo. E, ademais, o Tribunal Constitucional nos dixo que pode ser a lingua vehicular no sistema educativo galego sempre que se garantice, como non pode ser de outro modo, o coñecemento e o dominio pleno do castelán. E eu sentín algún dirigente do Partido Popular dicir cousas como non, en Galicia ten que haber dúas linguas vehiculares. Non, mire, vehiculares e curriculares só pode haber unha nun sistema de ensino. Non pode haber dúas. Podes aprender moitas, pero vehicular só pode ser unha. E por que non desgustou, e remato xa, Presidenta, o Partido Popular o contido das sentencias do Tribunal Superior? Porque dan xustamente, como dicía antes, no corazón do problema. Cal é? Pois esta estructura, esta dislexia política sobre o galego que ten o Partido Popular fai que non queira asumir responsabilidades e pasarlle aos pais, so pretexto de exercer a liberdade que decidan os pais a lingua dos seus fillos. Claro, que lle di o Tribunal Superior de Justicia co responsable da educación en Galicia vostede. E cos pais teñen un deber constitucional de escolarizar aos seus fillos. E vostedes teñen o deber constitucional como goberno de Galicia de dotar de contidos, amparados polas leixes, o que os nosos fillos teñen que estudiar e como. Por suposto, ou van a decidir os pais se estudian matemáticas ou historia. A que non? Remate, señor Camaño, por tanto, favor. O que lles di é que esa liberdade era falsa, que mantén unha idea de liberdade lingüística completamente errada e que, baixo eso, o único que hai unha deixación profunda de funcións nas competencias que deben ter como goberno de Galicia